Moi boas tardes a todos e a todas. Benvidos sexades a este novo Falando de Natureza, aquí transmitindo en directo o Grupo Naturalista Hábitat e o promotor desta iniciativa, que xa levamos unhas cantas palestras xa realizadas. Desde logo, bueno, para min é un auténtico placer facer de presentador desta conferencia, que xa digo, vai versar sobre un naturalista que para nós é toda unha referencia, como é Martín Sarmiento, do cal mañán se celebra o seu aniversario do seu natalicio e se conmemora, en relación con esta data tan sinalada, o Día do Naturalismo Galego. Unha celebración instaurada desde o ano pasado por iniciativa da persoa que nos vai dar hoxe a charla, da cal, pois, quero poñer en valor e quero convidar a todos e a todas que coñezades a obra de Martín Sarmiento, porque penso que paga a pena. Hai que decir que este Falando de natureza se pode escoitar, se pode ver desde as nosas redes sociais, sexa Facebook, sexa YouTube, sexa Instagram, e que en calquera momento podedes tamén formular a través destas plataformas as vosas cuestións relativas, neste caso, a Fray Martín Sarmiento, dirixidas ao noso conferenciante de hoxe, que é ni máis ni menos que Rafael López Loureiro. Calel. Hola, moi boas tardes, que tal? Hola, moi boas tardes, Damián, moi boas tardes a todos e todas. Estou estupendamente, encantado de estar aquí con vosotros falando de Sarmiento, de naturaleza, ou do naturalismo, de cousas. Correcto. Por segunda vez, porque hai que lembrar a todos os ouvintes, telespectadores, que o ano pasado, foi en febreiro neste caso, deras a primeira charla sobre o Sarmiento naturalista. Quizás algúns dos que nos escoitan coñecen tamén a vertente máis filolóxica de Sarmiento, en que moitas veces por traballos de José Luis Pensado Tomé, que digamos que foi o gran gran descubridor de Sarmiento, que puxo en valor xa hai unhas poucas décadas, primeiro na súa vertente filolóxica, pero tamén dando unhas que outras pinceladas sobre a dimensión naturalista desta persoa. Pero aquí sí que teño que decir que ti tes unha grande responsabilidade en poñer ao común público, digamos, o coñecemento do Sarmiento naturalista, sexa a través desta iniciativa do Día do Naturalismo Galego, o cal che agradezco. E aparte, bueno, tamén aproveito para dar unhas pinceladas da túa biografía. Non foi a única iniciativa que tiveches de poñer en valor algo. Neste caso, por exemplo, a Festa das Caliveras, o que coñecemos hoxe como Samaín, que se celebra nas escolas, en moitos lugares tamén da xeografía galega, a súa revitalización e grazas en boa parte a túa labor. Sí, bueno, efectivamente, a recuperación do tallado de Caliveras foi moi laborioso, pensei no moito, traballei no moitos anos, a mí moitísimas ciudades, pueblos e asociacións culturais de toda Galicia me conocen porque aparecenlles ali dando charleta, motivándoos para facer isto, convencéndoos de que non era cousa de americanos, que non era o Halloween. Iso foi o máis difícil, convencelos de que non era cousa nosa, e non era cousa tampouco de heavies, nin de americanos, nin nada. En todo caso, os americanos, mal pocados, pobriños,
non teñen historia, teñen que levar todo de Europa, de nós, os europeos, ainda por riba, deben de saber que nin siquiera o que falan é unha lingua propia, pois que falan unha lingua europea, que falan inglés. O sea, que nin o que falan é deles. Bueno, refires a americanos, sino estadounidenses. Sí, lóxicamente, tens razón, sí. Os yanquis, os sureños, esa xente. Sí, yanquis e sureños, todos un cholote. Todos un cholote, Hai que que falan pensar en inglés. que os Estados Unidos é un país moi poliédrico, ten aínda, o que pasa que moitas veces en condicións realmente discutibles, lamentables, comunidades de indígenas, dos povos ancestrais, que teñen unha cultura absolutamente abrumadora, na miña opinión, absolutamente abrumadora, son americanos, evidentemente, ese sí que teñen unha historia que merece a pena ser contada e ser posta en valor. Sen desmerecer evidentemente a historia máis recente dos Yankees, pero bueno, aquí sí que hai... O puro exterminio dos pueblos das pradeiras e dos pueblos indígenas americanos. Puro exterminio. Quero dicir, un exterminio que veo a historia atroz. Nada que ver, eles inventan pues, unha leyenda negra con respecto aos hispanos en Sudamérica, pero calquer vistazo de fotografía de Sudamérica, de calquer país de Sudamérica hoxe, pode apreciar tranquilamente que está cheo de indígenas, cousa que é imposible de reconocer en Estados Unidos, daínda os últimos indígenas que aniquilaron a Jerónimo e as súas tribus, e alguén debía empezar a sospechar que con ese nombre Jerónimo dificilmente podía ser de outro sitio non sendo hispano. E elimínanos cando, precisamente, Jerónimo, que falaba castellano e era católico sincrético, pertenecía ás misións de San Francisco, a misións de Los Ángeles, que se chaman con nombres todavía hispanos, e aí desapareceron e aniquilaronnos a todos nun exterminio por parte dos que pretenden darnos a todos leccións de democracia. E os recibios cando é de rigor, cando non é de rigor, non recibo. E, bueno, vamos falar de naturalismo, e vamos falar de sentimiento e de animaliños, que non quero falar de cousas das que me gustaría moito falar, pero non é o día. Pois mira, non é o día, vamos falar efectivamente de Fray Martín Sarmiento. O título da palestra realmente é un título elaborado, pode recordar a traballos da Ilustración, Atúns e Flamingos, Lobernos e Carqueixas, Linneo, Newton e tanto máis, Sarmiento curioso naturalista. Eu quero aquí subliñar a palabra curioso, o curioso naturalista. Non tanto porque sexa unha persona peculiar, ni moito menos, sí, curioso en canto que ten unha historia vital, non solamente como monxe benedictino, como religioso, senón de todas as azarosa vida que tivo, incluso ata os últimos días da súa existencia. Curioso tamén en canto que despertou curiosidade en moitos coetáneos, antes estamos falando precisamente de Benito Xerónimo Feixóo como unha persoa imprescindible na vida de Fray Martín Sarmiento e viceversa. Despois, curioso por ser unha persona moi poliédrica en canto que tocaba campos moi distintos e foi moi curioso, emprendedor, pioneiro e, desde logo, unha figura realmente interesante. Diso vamos falar. Entón, pois nada, deixote a ti a palabra para falar desta persoa. Si falábamos de curioso, é que curioso é a persona que ten desexo de saber. El sempre, na época, era moi usado, e curioso era sinónimo de investigador, de persona que quere investigar e conocer. Esa acepción da palabra todavía está presente no dicionario de Manolo González da Real Academia Galega como primeira acepción. Pero, se vas ao dicionario da Real Academia Española, a primeira acepción de curioso é cotilla, que quere saber das cousas ajenas. Quer dizer, que eles xa teñen perdido o sentido real da palabra curioso, da que ten curiosidade, ganas de saber e conocer. Ese é no sentido que vamos a darle a Sarmiento. E tamén, lóxicamente, de que cosa máis peculiar, que personaje máis curioso, máis raro, máis pouco habitual, porque, efectivamente, Sarmiento foi un personaxe único. Como dixo Martiño Ferro en certa ocasión, foi un galego xenial, se non foi o máis xenial dos galegos. Aí está. Non está mal.
non está mal. No, non está mal, no, no, no. Bueno, No, no, pois, e por tes iso, a os títulos, palabra, Rafael, vamos falar entón dun espírito ilustrado, con sí, mayúsculas. con Nada, tes a mayúsculas. palabra. Bueno, eu non quixera tampouco dar unha charla, porque podemos facer, mas sabes que eu teño play, pero non teño pausa, pero gustaría máis establecer un diálogo entre nosotros, que me interrumpas, que falemos continuamente. De acordo. Efectivamente, era un polígrafo. E polígrafo no sentido de que unha persona que abarca moitos temas e todos con erudición, con conocimientos e sabiduría, porque un erudito pode ser unha persona que está nun solo tema e un erudito. Pero Martín Sarmiento foi un polígrafo, tocou moitos campos e en todos o detalle, como se decía na súa época, nimiamente, es decir, ampliamente e con os detalliños, e con conocimiento de causa. E depois unhas ganas de saber por campos novos extraordinario. Ele estaba ao día dos conocimientos científicos que estaban no momento en Europa. Sorprende, tal vez, non o sei, saber este monxe de Pontevedra, ese fraile de Pontevedra, foi a primeira intelectual, o primeiro escritor, o primeiro literato, que publica unha cita literal de Newton en España. Iso quer dicirse que o introductor, o primeiro introductor das ideas de Newton en España foi Sarmiento. Digo Santos Puerto, que estudiou un artículo que ten Sarmiento, introductor de Newton en España, di que na demostración crítica apologética defendendo a Benito Feijóo cita literalmente a unha frase dos principios matemática de Newton, de edición, máis di, de Cambridge e de Gotes, que vai ser o editor. Pero, o sea, do inglés directamente. Bueno, de inglés non, seguramente estaba en latín. En latín estaba. Claro, porque as primeiras edicións seguramente foron en latín. Non creo que foran en inglés, porque non... Boa apreciación, porque eu claro, imaginaba a Newton escribindo en inglés, vale. Non, si xa polo título en latín. Vale. Ben. O principio matemático iso xa vai en latín. E dai a cita. É verdad que poucos anos antes, Feijóo explaya, dá a conocer as ideas de Newton, pero dá a impresión, e tamén o comenta Santos Puerto, que Feijóo está falando de escoitadas. Quero dicir que alguén lle informa e lle comenta, mira, Newton ten isto, ten estes principios e todo isto. E quen lle está informando seguramente é Sarmiento, tamén o apunta Santos Puerto. Independentemente disto, é verdad que ambos os dous, porque formaban un equipo de pensamento para conseguir modernizar, e un equipo consciente e voluntariamente e adrede para conseguir modernizar o pensamento filosófico español, o pensamento científico, o pensamento de España. Pois, estes dous, ao facelo, queren saber exactamente as investigacións que vai a levar la Condamina a Perú para conocer a medición do meridiano e saber, entonces, se quen teña a razón era Newton, que decía que era lixeiramente achatada polos polos, ou era a Escola de París, que decía que non era esférico. O tanto de todo, la Condamina, que era o científico que iba na expedición, iba tamén por parte de España, Antonio Ulloa e Jorge Juan, la Condamina vai a visitar e vai se cartear con Sarmiento, van a contrastar opinións. Jorge Juan, que foi nesa expedición, era amigo de Sarmiento e iba a rendir, non vou dicir pleitesía, pero sí amistad a súa celda de charlar con el dos últimos conocimientos científicos, e Jorge Juan era seguramente o matemático aplicado en cuestións prácticas, o diseñador e o ingeniero máis importante que había en aquel momento en España, e era amigo de Sarmiento. E Feijóo e Sarmiento estaban ao tanto da cuestión científica europea da máis punteira, para saber precisamente quen teña a razón. E sabíase, Sarmiento dá os datos unha vez, bueno, pero a razón é de 121 a 122, quer dizer que o que se achate é moi pouco, é casi esférica, non ten importancia, pero efectivamente reconocen que Newton quen ten a razón. Despois, moitas veces, este Sarmiento cita a Newton, pero depois suele colocar a postilla, pero Newton non tenía razón. Vese que, claro, as ideas de Newton non se podían defender porque iban contra o dogma.
algunas delas. La Tierra, Newton dice que la Tierra se mueve por esto, por otro, pero Newton no tiene razón. Es decir, que él aí vese que tamén bueno, vamos a deixar contemporizar un pouco, non? Pero, bueno, ele sí estaba ao tanto da cuestión científica europea. Na súa celda asistían o químico Bols, todos os científicos que contrata o Estado Borbón, a Corona, para modernizar España, facer obras en España, porque aquí non había pensamiento, todos pasan a conocer a Sarmiento. E a charlar con él, e velo e tal. Porque él cando ten 50 anos no reinado de Fernando VI, e Felipe V, Sarmiento corta bacalao. Sarmiento é un consultor con o Marqués de Aranda, o Marqués de Medina Sidonia, o rei, pídenlle consulta. José Luis Pensado chegou a decir que as 2/3 partes da produción de Sarmiento foron escritas por consultas dos poderosos do reino. As 2/3 partes. Era un influencer. O que dicía Sarmiento escoitaba. Era un influencer. A súa maneira daquela época. Pero ele escribía, manuscribía, encargábanlle un informe, facía a mao, pasáballe a quen yo había solicitado, e ese informe automáticamente empezaba a copiar e redistribuírse por todo Madrid. Quer dizer, ele non editaba en imprenta, porque só editou unha cousa. E esa cousa que editou, vendéronse, que era en canto a polémica intelectual sobre o teatro crítico de Feijóo, vendéronse 9 ou 10 edicións, creo recordar, moitas, de tal modo que sacou un capitaliño co que puido comprar unha biblioteca fabulosa que tiña de 7.500 libros. E non se deixou publicar nunca máis. Se ele quixera seguir publicándose, a influencia dele na cultura española iba a ser extraordinaria, e ele, pero extraordinaria, e ele multimillonario, con perdón da palabrejada moderna. Porque se con un libro compra capaz de vivir e comprar 7.500 libros ao longo da súa vida cos dereitos de autor e algunhas propinillas por algúns traballos que fixo catalogando e cousas diversas, pois, se ele se deixa publicar todo, mi madre, ele podría, además, escribir para vender, quer dicir, facer obra comercial, cousas que foran a gustar. Non, nunca fixo. Escribeu sempre para sí, polo que quería dicir, e nunca fixo obra comercial. E mira, sí, dime. No, estaba imaginando a este homiño intentando compilar obras. Imagino que estaría buscando a vanguarda de calquera das obras que se están editando arreo de Europa. Eu estaba imaginando, claro, 1758, Sistema Nature, de Linneo. Sí, correcto. Por lo menos, a ver, para os que estamos aquí naturalistas e demais, é unha Linneo. Que nos podes contar da relación que tivo Sarmiento con Linneo? Bueno, iba directamente a iso. Ti lembras unha vez que estábamos xantando en Compostela cos académicos? Sí. Un deles, non diremos quen, dixo, pero que Sarmiento era moi de Tournefort. Enxo unha antigualla porque era de Tournefort. E tiña razón, Sarmiento, como non iba a ser de Tournefort? Que acaba de dicir que Linneo publica no 53, no 58. Publica, cantos anos... Bueno, vale. En ese momento, cantos anos ten Sarmiento? Era moi maior, porque ele morreu no 1770. Tiña xa 55 anos. 55. No, naceu 5 anos antes do siglo. Por tanto, son máis de 5 sempre. No 58 tiña 63. Listo. Se era no 50, tiña 55. É dicir, Sarmiento pasa a súa vida conocendo un método máis a vanguarda que é Tournefort. E dominando-o. E mandando con él. Pero, ojo, cando Linneo publica, que primeiro conoce en toda España él, e admira-o, aprecia-o e critica-o. Ten o valor hasta de criticar a Linneo. Que resulta? E as obras e resulta que a partir de que Linneo empeza a publicar, na súa fabulosa biblioteca, con centos de títulos de ciencias naturales, ciencias físicas, matemáticas, el un cura, un fraile. O autor do que ten máis obras é Linneo. A partir da publicación de Linneo. Quero dicirse que estamos dicindo aquí, como que era de Tournefort, como iba a ser de Linneo antes de que Linneo publicara.
No, é un imposible metafísico. Que é un imposible metafísico. Tiña que ser do único que existía, que era Tournefort, pero en canto Linneo empeza a publicar, él reconoce o método de Linneo, conoce o método sexual perfectamente, e es máis, queda por facer todavía o traballo lingüístico de saber que importancia ten Sarmiento na creación do lenguaje botánico español, porque é o primeiro que empeza a aparecer pistelos, anteras e todo isto, porque van adaptando todos do lenguaje de Linneo e van colocando nas súas obras. E a antenitas de a veces, Sí, sí. pistolitos. Claro. Aparte, digamos, a dimensión sistemática, a dimensión clasificatoria, por todo Linneo, a ciencia, é fundamental, condicionou toda a maneira de escribir posterior, o sea, das relacións que hai da xerarquización, é fundamental, totalmente, sí. Iso, sin duda, o de Linneo é fundamental. É verdade tamén que aí xa Sarmiento, cando conoce o método, domina o método, pero non aplica. Non aplica por unha cuestión de firmeza nas súas creencias. Sarmiento defendía que, claro, o método de Linneo non era o único que se publica nesa época. Nesa época había sistemas, o que chama el sistemas, a cada un aparecía co seu sistema. Aparecían sistemas, casi cada ano aparecía un sistema. E ele estaba aburrido xa de tanto sistema. Cando ele ve o de Linneo, velle a verdade. Ele di, este é eficaz. Pero ten un defecto moi grande. Primeiro, a clasificación por estes nombres non di nada sobre as condicións da planta. Sí, a veces, pero depois, Barletiana. Bueno, que ten que ver aquí o nombre dunha persona? Porque aquí están exponendo nombres ás plantas en base a que si pagan o libro, si fan isto, si son amigos, si son enemigos. Isto non é riguroso científicamente. Critica o método de Linneo aí e en outros aspectos técnicos máis. Pero isto non é de recibo. O nombre dunha palabra ten que ter significancia. Non é un capricho. Esa é a crítica que lle fai ao sistema de Linneo. Non ao sistema, a nomenclatura. Claro, é verdade que nosotros sabemos perfectamente, hai tanta diversidade que como non faz así non das feito. O ben tens que poñer, hai que poñer algo, iso non importa. Pero bueno, o mismo Sarmiento, pobriño, tuvo a desgracia de que poucos anos despois de morrer el, cando vai a expedición científica do Estado español a catalogar plantas a Sudamérica, un género novo, poñenlle no seu honor o nombre de Sarmientia, que hai un género de plantas que leva o nombre de Sarmientia no honor del. Claro, cruel ironía, que non quería que se puxera nombre de personas famosas, van e poñenlle o nombre seu a unha planta. Ainda hoxe ten ese nombre, non? Non me acordo o nombre da expedición de... Bueno, é igual. Pero non é de Mutis, non? Non é de Mutis. Era anterior, non? Podo consultar, pero... Vale, igual, xa salirá. Non, que a min, perdona que sexa tan básico, pero a min disme expedicións botánicas as terras da Gran Colombia, penso Mutis, pero é posterior, moi posterior, non? Mutis non que sea moi posterior, pero sí é posterior, sí. Pero ele que Dios santo, que se non sei, teño aquí no libro, claro, é igual. Fíjate, os corresponsales de Linneo, Armstrong visitaban Loefling e Armstrong visitaban a Linneo na súa celda. Eran visitantes del. Escribe Linneo de Loefling e vino e está encantado porque aquí en Madrid encontrou a horma de su zapato nel. Debeu existir correspondencia, polo que se intuye, directa entre Sarmiento e Linneo. Pero non temos constancia, porque desgraciadamente a correspondencia de Sarmiento, cando morre, el xa é no seu mosteiro, é el ente problemático. Non o poden ver. A verdade, a Sarmiento non o podían ver os compañeros, moitos. E moitos estaban esperando que morrera xa dunha santa vez para entrar a saco na súa celda
empezarse a repartir a biblioteca ou ver que se podía facer con ela. De modo e maneira, unha biblioteca valiosísima. De modo e maneira que quedan ali nun corruncho arramblados toneladas de correspondencia. O padre Sobreira vai ir a ese monasterio a residir, que é da mesma orden, e encárgase de catalogala e poñelo ao día. El di que recolle, garda 13 tomos de correspondencia. Deses 13 tomos, só temos 3, hai 10 perdidos. Hai un tesouro que se algún día aparece, ojalá, se a aparición cultural máis importante que se podía dar. Pero, das outras que non entran nos 13 tomos, di que tirou todas e queimou moitísimas máis porque eran inútiles, e o que nos chama máis a atención e todos quixéramos ler, nocivas. Que quere dicir con nocivas? Que quería dicir nocivas? Con quen se carteaba Sarmiento para escribir cartas nocivas? Só tiña que ser coa inteligencia europea, con estranxeiros, nocivas, ou con personajes como nocivas. Bueno, pois esas, todos, esa palabra, ese epíteto do padre Sobreira, nocivas, vai a todos na cabeza. Pero só sabemos iso, que había moita correspondencia nociva. Pues seguro que algún tipo de problema tamén político vería dentro de Europa, lógicamente, con recelo esas correspondencias. Por certo, vou facer unha apreciación, corríxeme se me equivoco, os botánicos poden ser Hipólito Ruiz López e José Antonio Pavón Jiménez. Sí, home, a de Pavón e Ruiz. Gracias, Damián. Nada. A de Pavón e Ruiz, claro que sí. A de Pavón e Ruiz. E eles fan dedican un género Sarmientia, que se o pos na rede aparece rapidamente, dan unhas flores moi bonitas, o género Sarmientia. Sí, pois mira, irónicamente, pero mira, a súa celdeiba tamén o ingeniero Lemaur, escrito, Lemor, e Sarmiento, que era un humorista, ao ingeniero Lemaur, sempre lle escribo o seu nome, sempre que o cita, sempre que o cita, nunca escribe Lemaur, sempre escribe Le Mort, en francés, Le Mort, la muerte. Eu pensaba que iba a escribir l'amour. No, Le Mort, la muerte. Sempre. Le Mort, estuvo por Ferrol, estuvo en Corcubión, fixo o trazado do Camiño Real da carretera, o Camiño Real que pasa por Cebreiro, por Piedrafita, desde a Coruña, a salida a Castilla, fixo el por... Fai na Lemor. Lemor ten unha anécdota moi graciosa que estuvo tamén nos defensas de Corcubión e cadroulle aí o terremoto do 55, que é o gran terremoto que tamén o vive Sarmiento en Galicia. Sí, correcto, de Cádiz, Lisboa, sí. Que ocolle en Corcubión. E é moi gracioso porque describe o comportamento da xente de Corcubión en ese momento. Entón, din que vían que chegaba o fin do mundo. Entonces, que o cura mismo estaba excitando a chegada do fin do mundo e que aquilo convirteuse nun desmadre de desquiciados, cada un deles intentando coller un santo da iglesia, abrazarse ao santo, esperar o fin do mundo abrazado ao santo, e que había paus entre os de Corcubión polo santo, por repartirse o santo, e que se quitaban os santos aos outros. Eso describe o Lemaur nunhas cartas que eu teño, unha investigación que fixen sobre a influencia do terremoto de 55 nas costas galegas, por se atopaba algo daqui da zona norte, aquí menos. Pero na parte da baixa... Para, un disclaimer, para. Investigaste sobre o terremoto de 1755? Sí. Sí, é que teño, vamos a ver, hai aquí un fío, aproveito porque se acaba de ver un pequeno milagro, de Xurxo Rodríguez Baña, o meu compañero de Camelle, de Camariñas, non sei se o coñeces. Escribiu o libro de Naufraxio de Citio Fagra, por certo, un libro delicioso. Pois Xurxo Rodríguez Baña estaba moi interesado en saber os impactos do terremoto en diversos puntos da costa galega. E creo que ten algo de documentación que igual a mellor pode ser de certo interese para publicar sobre isto, porque
hai pouco, o sea, pouco publicado. Rascas, Publicado hai hai pouco. información de Andalucía, de Portugal, pero de Galiza hai píldoras, pequenas cousas. Sí, pequenas cousas, sí, nada máis. É que eu teño os informes que se mandaron ao Estado por parte das autoridades de Galicia, que obligaron a mandarlos, e curas e todo isto. Sobre se moveron as campanas, se caeron, se non caeron. Entón salen os... Bueno, está publicado en rede, non é difícil de conseguir, eh? Así que se rebusca un pouco en rede, eu rebusquei no, cataloguei no, vin o que había, para a miña zona non había nada que me interesase, e funo deixando de lado, non? Pero a Sarmiento mesmo, vamos a Sarmiento, atopa o terremoto cando se vai a Madrid. Cando ele marcha para Madrid, na segunda viaxe, xa sabe a onde vai, que xa vai á corte de Madrid, onde ele xa non quere estar, xa quere estar en Galicia. Pasa o ano e medio en Galicia e quere irse para Madrid, pero ten que irse para Madrid, pero xa non quere. Ele quería volver a Galicia e xa vivir en Galicia definitivamente, porque Sarmiento, que non viveu nunca en Galicia, nunca deixou de estar nela. Nunca deixou de ter fora da cabeza, nunca deixou de ser nin galego, nin galeguista. Foi el cando ven a Galicia por estar moitos anos en Madrid, primeiro encontra as mudanzas na lingua, segundo, presenta mudanzas xa na paisaxe e describe mudanzas na paisaxe, e terceiro, colle conciencia social ao ver o lamentable estado da nación galega, non? E a partir de aí vai se dedicar a defender a naturaleza, ser naturalista, a coller conciencia social e defender sempre o que pode aos humildes, e tamén conciencia galeguista e defensa do galego. De que pouco teño mamado a lingua galega. Ele era galego mamante, galego falante de toda a vida, pero dicía que pouco teño mamado galego, quer dicir que pouco teño estudiado. E ele é o que se dedica a estudiar a partir do galego, recolle léxico galego, moitísima etimoloxía, demostra que o galego é máis antigo, demostra que ten literatura galega e dáse de cuenta de que ten que haber en algunha parte a literatura medieval galega, porque por aquel entonces todavía non se conocían as cantigas, pero ele avisa, en algún códice, en algunha parte, está a literatura medieval galega, porque a madre do Marqués de Santillana ten un texto donde di que todos facían as poesías en galego e se contaban en galego. Por tanto, en alguma parte ten que estar. É o primeiro que avisa que ten que estar aí. E isto xa é, digamos, a parte das cuestións naturalistas. Pero mira, investigando e sabendo cosas sobre o Bonde de Sarmiento, vou contar unha historia. Unha historia, bueno, non sei, o da Carqueixa. E que iba a te preguntar, porque estabas dicindo, o sea, non mencionaches que Sarmiento era o das ervas en Madrid, o que traía os remedios, os florais, evidentemente. Evidentemente, aquí entra unha das partes do título, a Carqueixa. Sarmiento botánico, Sarmiento o experto e curandeiro das propiedades de cada unha das plantas, o que coñece a botánica galega, o primer botánico galego de raíz, en un cambio dito. E aí está a Carqueixa. Que pasa con Carqueixa? Mira, él efectivamente, él era un decidido defensor da medicina natural, nada de drogas químicas de botánicas, nada das drogas dos farmacéuticos, da medicina natural e de proximidade. Nada de plantas traídas de América que chegaban aquí podres e cos efectos cambiados, sino venenosos, dixo sempre. Os boticarios e médicos non os podía ver, porque eran dunha simpleza e dun rendimento que non chegaba nada. El decía que o que había que non... Todo que... El decía que o que comeras debía ser medicina, que o que comeras tiña que ser a tua medicina. A tua dieta, que era a mellor medicina, que non había outra. E despois diso, chocolate, ayuno, dieta, ayuno, chocolate, curábase con chocolate, gustaba de tomar o seu chocolateño, ayuno e infusións de Carqueixa, baños de Carqueixa, depende para o que, non? Pero un andazo terrible que houve por Madrid, morreron miles de personas, ele curou non así, estuvo enfermo tamén, e un médico que chegou a cabo del, insistía, sángrese, púrguese, padre reverendo, sángrese, púrguese, e dio el médico que me recomendaba sangrías e purgantes
acabou muriendo él sin saber curarse a sí mismo. E aquí estoy yo, curada a Carqueixa. Resulta que a Carqueixa tiñalle moita estima, conocía de Pontevedra, de que lle recomendaran ali xente de Pontevedra, por un portugués tamén que estuvera facendo. El levaba aqueles remedios sendo partidario como era das plantas para curarse. El levaba, e dunha volta caeu, volvendo caeu en ao salir do Ourense, cerca de Ribadavia. Caeu, estomballouse, e curouse ali nun mosteiro con Carqueixa, tomando baños de Carqueixa e isto. El usaba sempre en Madrid. Resultou un día que no anos 59, creo recordar, chegou á súa celda un eminente miembro da corte, o padre Rábago. O padre Rábago era un político enredante, cura, que tiña unha posición altísima e de privilegio, porque era o confesor do rei. O confesor do rei falalle na orella. E todo o mundo quere ser confesor do rei porque aí cortas moito o bacalao. E se o rei é Fernando VI e non está ben da cabeza, como non está Felipe V, que os dous acabaron locos e moi mal, pois entonces, máis todavía. Máis importancia ten. E o padre Rábago chegou ya á celda cunhas chancas e impedido. Era o que lle pasa ao padre Rábago. Que me va a pasar? Que teño a gota, que é o que tiñan todos. E non sei que facer, entonces, como dice Sarmiento, e os enfermos, cando están enfermos, escuchan a cualquiera que les dá un remedio. Entón, dice, pues mira, toma Carqueixa. Date uns baños de Carqueixa e toma uns infusións de flor. E aos 4 días apareceu o padre Rábago sin as chancas e brincando na súa celda. Que non tiña dolor, que estaba ben, que estaba en chat. Entón, automáticamente, o padre Rábago, que efectivamente era conocidísimo en toda a corte, como non iba a ser, se aparte de ser o confesor do rei, era un enredante, un político enredante, que estaba sempre en todos os enredos políticos. Pois entonces, bueno, padre Rábago, e usted, anduve contando, tiene el padre reverendo Sarmiento una planta maravillosa que le llaman Carqueixa, que aquí nunca se escuchó nombre igual. Y entonces todo el mundo ya empezó a ir a pedir. En vista que él non tiña na celda suficiente para atender todo Madrid, os maragatos empezaron a levar toneladas, arrobas e arrobas de Carqueixa de Galicia para Madrid. A marquesa del Infantado tamén empezou a comprar arrobas e arrobas de Carqueixa para os pobres. Os boticarios empezaron a vender a Carqueixa que non conocían, empezaron a vender, subir e dobladas de precio. Xa Sarmiento dicía, se isto siga así, non tarda nada la Hacienda Real en estancarla e cobrar impuestos, diciendo que la Carqueixa é suya. Si no, dice, todos ya tienen mucha más fe que yo, na Carqueixa. Claro, unha cosa cando se pon de moda, rola. Pero bueno, yo non digo nada porque mal non les hace. Sabes, e puxose de moda durante varios anos. A Carqueixa foi a planta de moda na corte de Madrid. Hasta o punto de que todos ya empezaron, e daban tamén as mascotas e curou as mascotas. Aos canciños, porque só tiña mascotas o marqués de tal e o marqués de cual. Eles únicos tiñan mascotas. Además, tiñan gatos ou cas. Pero mascotas, así, en este plan, mascota, te cuido e te quero e te adoro e te mimo e te visto e todo isto, nada máis que as tiñan os marqués, eran marquesadas. E tamén nos curou o marqués de Medina Sidonia. E o marqués, o duque de Alba tamén lles pideulle Carqueixa. E foille pedir Carqueixa o embajador de Polonia. E levaron Carqueixa para o obispo de México. E plantouse, parece, Carqueixa en México, parece que hai cementerios de Carqueixa alóctona en México. De cal especie? Que Erika ou da Boecia, que sería? No, a Carqueixa é a... Chamas parte Trientato. Sí, eso es. Chamas parte Trientato. É que hai certa vacilación co tema de moitos destes nomes, porque hai que pensar que Uces, Carqueixas e demais moitas veces se dan indistintamente, pero chamas parte Trientato, efectivamente, na zona do Suído, daquele monte, son as Carqueixas. Entón, debería ser que coñecía as Carqueixas daqueles montes. Que además é a zona de Sarmiento. Que é a Suriña de Pontevedra. Sí, a Carqueixa. Aquí arriba no norte non hai Carqueixa. Aquí en Invernalia non temos Carqueixa. No norte non, o sea, pasas do Ulla para o norte, non sei se na zona esta que está ameazada, por certo, por esta celulosa tan horrible que quixeron disfrazar de fábrica de fibras cando realmente van consumir os 2 tercios de celulosa, unha celulosa. Sí, claro, si no. Pois nesas serras
que de momento son maravillosas a pesar do eucalipto e demais con esas especies endémicas. Ali aínda medra Carqueixa, chamas parte do Tridentatum, pero xa é o límite norte. O sea, dali para o norte xa non hai. Non hai, si aquí non hai, non hai. E de todos modos tamén debía habela, non sei se hai ahora, non, en Pedrafita, por aí, por aquel entonces había, porque Sarmiento recomendaba que a que tiña maior virtud era da parte do Cebreiro. Decía él. Pero do Cebreiro hai que pensar que, ollo, Pedrafita é o límite da parte norte dos Ancares, que tamén Invernalia, a parte sur que o Corel, que é moito máis morno, con eses vales orientados cara ao sur, con esa componente mediterránea, con esas aciñeiras, efectivamente, con Carqueixas, que indican certa mediterraneidade, pero húmeda, o sea, que ten certa cantidade de choiva. Que tería sentido pensar do Cebreiro para o sur. Sí, sin duda, tamén. Sí, non duvidei, non duvidei que podo ver por aí Carqueixa. Non duvidei. E seguramente, e os maragatos collena dai pola sencilla razón de que se aforraban xa moito camiño. Sabes, en canto viña de Cedera, digo, da costa, levaban as sardiñas que quixeran levar daqui da costa, despois non iban cargar aquí na vía, ainda que viñeran de Pontevedra tampouco iban a cargaban na salida, eso seguro, por prudencia. Vamos, sí. E pois, mira, é curioso como ela pon de moda, consigue poñela de moda na Corte de Madrid. Ele está encantado de que e la planta, esta humilde planta gallega que acaba escribindo: viva Galicia, viva a Carqueixa, muera el pecado. Eso era o seu eslogan neste. Pero monografías como a da Carqueixa, pois ten moitas, ten moitas. A da Seixebra é amplísima, non nos vamos meter nela, pero colle a Seixebra tamén, porque como é Teucrium Escordonia, o Teucrium é por Teucro, que é o fundador de Pontevedra, e el nunca lle fallou o seu pontevedrismo, nunca. Sarmiento sempre en Pontevedra. Sempre foi o pontevedrés máis pontevedrés de toda a historia dos pontevedreses. De verdad, unha cousa admirable. Eu de ser de Pontevedra... Unha peregrina ou bueno, sí, Rabacho. Tamén. Bueno, non, moito mellor que bueno, te cuenta que ten un par de notas moi interesantes sobre o ovo de avestruz que estaba na iglesia de Santa María del Mar. Sobre o ovo de avestruz e o seu significado etnográfico, que o outro día encontrei un artículo dun historiador dicindo: esta referencia del padre Sarmiento es valiosísima porque non hai muchas al uso del ovo de avestruz, pero bueno, como as nota tantas hai desas tamén. Pero mira, vamos a comentar o outro tema botánico, que é o tema dos amorodos. Os morangos, supoño, non? Os amorodos. Veña, por favor, mira, a ver, teño que decir unha cousa, perdón, unha introducción moi breve. Dale. Libro maravilloso, quentiño, aínda quente. Está quente, non, aínda, non? Bueno, pois sí, está quente porque teño aquí. Está quente. Mira, vamos, presentámoslo en Ferrol. O mestre Calel, mestre en xúbilo, por certo, non quere decir por estar xubilado vai estar inactivo, porque está argallando. Permíteme facer primeiro unha anotación sobre Antón de Garay, pirata temerario víctima judicial, que escribiches, además, con gran éxito de acollida, non somente en Galicia, sino por terras vascas, por poesía e demais. Por certo, insisto, unha obra interesantísima de carácter sociolóxico histórico, porque explicas moitas cosas da socioloxía da época e de como se apuntaba cun dedo sen probas por determinados intereses. Por certo, insisto, a acollida que tivo, a acollida que tivo no País Vasco, creo que debes comentala un pouco. Bueno, falamos un pouco do libro de Antón de Garay. Antón de Garay, todo o mundo sabe que foi axusticiado na Coruña o día 31 de outubro de 1509, acusado de corsario robador de la mar. O home comeuse un marrón, por decirlo en lenguaxe policial moderno, e acusárono de todas as falcatruadas que fixera un tal Pedro de Mondragón que anduvera por aquí pola costa.
a Pedro de Mondragón descríbeselle o pobre de Antón de Garay cando están xulgando e di, pero se todo iso que non fixo foi Pedro de Mondragón. Pero hai interés en ter un cabeza de turco, en que alguén se coma un marrón, e como desde que hai policías e todo isto, pois hai marronazos, alguén se ten que comer o marrón, porque non van quedar os crímenes sin resolver. Iso é unha constante da historia policial, desde a Moravia hasta hoxe. É unha constante. Como dicía o outro, ali onde hai esconxuradores aparecen os enmenjados. Pues para Antón de Garay tocoulle esa no, pero bueno, esta frase de que ali onde hai esconxuradores aparecen os enmenjados é de Sarmiento, que non creen nin un nin outros. Non sabía Claro, esa. Soaba A música, pero non sabía que era del. Non sabía. Era del, sí, ali a frase del manexaba el moito. Mira, Bueno, sempre... vale, Antón de Garay, evidentemente, claro, un tema que xa se nos desborda por fora Sí, non ten nada que ver co tema de Sarmiento. Vamos noso deixar. marco Outro humilde, día. pero hai unha cosa que non se nos derrama por fora, que son o tema dos amorodos. Simplemente pídoche dúas notas sobre o libro, de por que o libro, e como foi a xénese, a concepción, o parto desa obra. Ben, mira, o redactado está desde a pandemia. Redactada. Despois adaptouse á realidade. Sí, que estaba redactada aquela, sí. Sí, desde a pandemia. O orixe foi que eu estudiando a Sarmiento, empecé a descubrir citas sobre fresas amorosos, fresas isto, outro, máis allá. Aí está, e díxenme, pero bueno, que pasa aquí? Como que isto? Entón descubrí outra cita máis nun inédito de Sarmiento que é precioso, e depois entraremos nel, que é o do Fenicóptero Páxaro Flamingo, e descubrí unha cita onde el di que encontra fresas, unhas fresas portentosas en Pontevedra, en un jardín abierto e sin cuidar. A cielo abierto e sin cuidar. Sin cuidado alguno. Aquelas fresas que son, claro, hasta ahora uns calixós, el só les conocíamos calixós, fresa do monte, o calixón que decimos nós, pero claro, estas eran xa fresas dun tamaño considerable, en calixós grandes, moi sabrosos, pero non tanto como os salvajes, pero sabrosos, de bon padal, darlle unha trabadiña, e regalanlle 4. Non moitos, non lle regalan unha bandexa, unha cistiña, non, só 4. Sinal de que moitos non había, que eran favos contadas e moi mirados e moi queridos. E ela milágrase, e di, joder, vai a frusta que temos aquí en Pontevedra, somos os pontevedras os millores. E leva Espa, inmediatamente, ca súa querencia de sempre, leva Espa a Madrid. Leva os pés para Madrid. Entonces chega ali a corte, está Quer, está en Bouteló, están os Ortega, está Minuá, están os Botanos, está todo o mundo a corte e di, mira, que hai aquí en Pontevedra isto e tal. Como? Pontevedra? Eso non existe en España. Padres. Claro, son americanos, son de a frutilla de Chile. A frutilla, claro, sí, claro. Pero aí está o asunto. Eso non, aquí en España non sabemos nada disso. Non se conocía na corte. Entonces, el xa averigua, porque na súa biblioteca tiña eu consigo rapidamente, La Voyage au Merdessure de François-Amédée Fressier. Este Fressier, que o nome é Fressier, que é freseiro, xa lle vende, conto a historia no libro tamén del e do seu nome, vou imbricando todo. Foi o que trouxo desde Sudamérica a frutilla. A frutilla conocíase nos territorios de España americanos. Documento moitísimos cronistas que falan da frutilla. Quen lle pon o nome de frutilla de Chile, o primeiro historiador cronista que lle dá o nome de frutilla de Chile é Mariño de Lobeira, outro de Pontevedra, que realmente, claro, non sabía nada dele, senón xa tiña citado, pero dalle o primeiro nome. Hai moitos, conocíase moitos, pero a ningún dos que estuvo ali, ningún tuvo curiosidade de dicir, coño, vamos levar isto a España a reproducir. No, que non fai é Fressier, que era un espía francés, que estaba ali de espionaje. Claro, que estaba de espionaje xa subsidiado e permitido polo goberno de Felipe V, que era en sí mismo xa unha sucursal do poder de seu avó Luís XIV, que foi quen o puxo. Era o poder borbónico e para aquel entonces España
era un estado subsidiario de Francia. Entón autoriza a Freixer a ir a espiar. Non, a ir a facer negocios comerciales, pero Freixer vai espiar. Freixer levanta planos de todos os puertos, levanta das defensas, de todo, fai labores puramente de información e espionaje, das riquezas, recursos e todo. E volve a Europa e trae 5 pés de plantas. 5. E intenta adaptalos aquí. Pero depois, xa veremos como, os 5 pés que trouxo, magia potagia, a vida traballa así, o demo traballa así, eran todos femias, Damián. Todos femias. É unha planta dioica. Non se apareaban por ningún lado. Nin os Jussieu no Jardín Real de París, nadie os daba aparexados. Hasta que en Bretaña, esta é a frutilla que ven de Chile, que xa era cultivada, a frutilla que teñan xa era cultivada. Quer dizer que en Chile teñan o careixón, o que chamaban yagüén, e o cultivado que era maior, que xa era un cruce, que chamaban quelguén. Dabanlle 2 nombres. Un, o do monte, e outro que xa conseguiron domesticar. El trae pa aquí o domesticado. Trae a Europa o quelguén. E o quelguén, ou a frutilla, vamos chamarlle así, ou a fresa, ten unha carga cromosómica octoploide. E os de aquí, as fragales vescas de aquí son tetraploides e a outra que hai virginiana son sexaploides. Pero no Canal da Mancha atópase a unha careixón, vamos a decir así, a unha fresa salvaje que trouxeran de Norteamérica, que era a fragalia virginiana, que tamén era octoploide. E entonces, sin querer, ou ben porque teñen moi bon ollo, xuntaron nas plantacións os brotes que quedaban, que se habían reproducido, pero todos estériles, de femias da frutilla de Chile, coas da virginiana, é dicir, a fragalia chilense, que a fragalia virginiana, empezaron a froitar. E ao redor de Brest, en Plougastel, en pouquísimos anos, houve unha explosión do cultivo da fresa. Desde aí entra a Pontevedra, en Pontevedra conoce a Sarmiento, e depois vou todo isto conto no libro, e despois tamén conto como Sarmiento se desvela, porque en España as fresas algún día cheguen a cundir tanto como os tomates que vinieron de América. Sí, efectivamente. Tanto os seus desvelos, que son desvelos propios de un ilustrado polo melloramento da sociedade, do comercio e da vida. Son puramente un desvelo, un degoiro, unha ilusión dun ilustrado. E consigo con Bouteloup, o xardineiro de ese, con Kerr, consiguen que finalmente as fresas que ele espera que se van levantar co nome de fresa de Pontevedra, mal bocado, que se cultiven. Pero non se levantan co nome de fresa de Pontevedra, pero Kerr, na flora española, dá conta de que... Pío Fontquer. Joseph Kerr. Kerr pensaba que era Pío Fontquer. Non, don Joseph Kerr, o primer director do Real Xardín Botánico de Madrid, que é onde consigue que peguen ali, publica a flora española, e que é unha obra amplísima, pero claro, está escrita ainda no lenguaje de Tournefort, co cual quedou moi devaluada. E a verdade escribe en Tournefort por caprichos nacionalistas, porque como Linneo dixera que non había en España botánicos, enfadouse e dixo, pois que hai, non son eu, e non che adopto o sistema. Caprichos nacionalistas. E, bueno, pois Kerr, na flora española, vai a dicir exactamente que a frutilla de Chile, a fresa, dase en cultivos que están na provincia de Pontevedra, as referencias. Por tanto, en el momento en que Kerr xa anuncia que está cultivando en Pontevedra e que está aí, xa este Sarmiento triunfa. Xa as súas desvelos entran na literatura botánica. É aí el quen yo informou. E non só entre iso, sino que entra a palabra fresón, que é que leva Sarmiento. A palabra fresón entra no castellano porque ambienta Sarmiento para esa fresa. Está documentado. E tamén apresento aí as probas pertinentes. E es máis, Sarmiento en lenguaxe familiar con Cousiño, que era, pois foi alcalde de Pontevedra, era parente del, chamaban nos cartas, coloquialmente,
tengo en mi celda ya unos hijos de las fresonas. Fresonas. Por iso este libro ao primeiro chamase Las fresonas de Pontevedra. Depois cambiei por primeiro naturalista, porque nos viña máis ao pelo para os naturalistas hermandarnos de padriño, con o noso padriño, non? Pero chamalle fresonas. Que ten todo o rigor lingüístico, o aumentativo de fresa é fresona. Non é fresón. Sí. Pero, claro, quizás por un condicionamento de pensamento machista ou de macho alfa, todo o grande fortote é un macho. Entón, unha fresa, a fresa e el fresón, porque o freso queda mal, pero a fresa e el fresón. E a palabra fresón é tamén de Sarmiento. Hasta ese punto vai influir. E despois xa, claro, Sarmiento xa vai desentendendo, Sarmiento vai a ter, el dille que xa ao seu irmão, porque sempre está mandando a novos, o irmão di, já tengo bastantes pés na casa, non necesito máis. Xa ten abondo, xa se deu en Madrid, xa o reproducen aquí, os Bouteloup, que son os grandes xardineiros e botánicos que trouxo o Estado desde Francia para o Real Xardín, na xardinería española os Bouteloup son fundamentales, pois eles van a conseguir xa que se instale e que se peguen, que se reproduzcan, e en poucos anos quedan reproducidos e quedan asentados, e o mismo Bouteloup vai á celda a Sarmiento a darlle as gracias polos pés de fresa que lle mandou. É dicir, que o impulso, o primer pensamento de Sarmiento como introductor da fresa en España é indudable. Indudable. Que non se soubera hasta ahora, bueno, é normal. De Sarmiento e da vida non conocemos tantas cousas que non conocer isto non ten importancia. Pero a cada un o del. É Sarmiento en España. España débelle, e Huelva débelle algo, de que a introducción... Sí, e non sabe que ten unha débeda con Pontevedra. Non só Huelva, hai tamén amorados ricos en outras partes, e mesmo en Galiza. En Galiza, aquí ao lado de Betanzos, temos unha produción en Sarandóns duns morangos absolutamente deliciosos. Moi ben, pois non saben que son de Pontevedra e que lle deben moito a Sarmiento que os meteu aquí, e deixouno por escrito, ojalá algún día las fresas cundan tanto como os tomates que vinieron de América. Pois é moi interesante eso que comentas. Aparte esa vocación dos tomates cos amorodos. Mira, tesme que disculpar, vamos cumprir unha hora agora mesmo de coloquio, deste xa non monólogo, senón, como dirían Lelutiers, este biólogo. E vamos a entrar nesta última parte a falar de fauna. Sarmiento e a fauna. Entón, creo que hai tres elementos que deberías mencionar, que é un mamífero, hai un mamífero por aí en liza, hai un peixe e un ave que xa comentaste escalera, que era o flamingo, pero vamos a empezar, se queres, polo mamífero, polo loberno ou polo peixe, como tú queiras. Do loberno, sí. Do loberno. Gracias a Sarmiento, temos as referencias do século XVIII sobre a existencia do lynx en Galicia. E digo lince, por non chamar lince, porque a palabra nosa é loberno ou lobo rabaz, pero xa loberno, porque témola en Sarmiento, témola tamén no informe Ballina, e témola tamén na toponimia de San Andrés de Teixeira, onde hai un furado do loberno. Entón, é a palabra que collo para o lynx, en galego é loberno. Pois el do loberno fala moito, pero como sempre, escribeu un pliego específico, pero creo que está perdido. Non vexo por ninguna parte e creo que está perdido. Pero hai, de todos modos, moito escrito en disperso, como sempre el, que sempre as cousas andan dispersas, telas que recoller, pegar, hai que facer un pouco a labor de arqueólogo, coller as pezas do cacharrillo, pegalas, para que aparezca a peza de arqueoloxía conformada, non? E Sarmiento igual, é o que as fresas fixen ese traballo. Pois o do loberno fala del. Mira, cando fala de memoria de un pez cetáceo, que con outros 212, fíjate como fala, que entonces xa era 213, pero non, de un pez cetáceo que con outros 212, Barón Zumaya, os primeiros parágrafos falan do loberno. Falan do lince que apareceu na terra de Montes, na raia de Portugal, e vai falando del. Depois, en outras obras, vai falando sempre do loberno e da existencia do lince. A veces di que o lince, en algunas di que ten un color rojizo. Desminte nas súas obras os mitos que se dicían sobre o lince da vista do lince, que
precisamente o mito non era que o lince tivera moi boa vista ao lonxe, sino que a gran cualidade da vista do lince que se dicía daquela, pasa que depois perdeuse, era que o lince era capaz de ver atravesando as paredes e as rochas. Por tanto, vista de lince non era ver moi ben ao lonxe, sino que era ver a través dos obxectos. Esa era a vista de lince, ele di que iso é unha tontería, que non. Desmente tamén os rumores sobre os valores do mexo do lince cando callan, que van mineralizando e forman unha costra, que tiña moitos valores mágicos, tamén os desmente. Dá moitísimos datos sobre o lince, pero os máis valiosos son que sabemos sobre el de existencia do lince desde aquí a Serra da Capelada hasta o Bierzo e o sur da raya con Portugal. Polo menos dá esas tres zonas onde había lince. Por tanto, se vai desde a Capelada hasta o sur, calquera pode entender que o lince estaba espalhado no azoito por toda Galicia. Había unha teoría que vira eu nun blog dunha persoa que teño aprecio, que Alberto Rivero Saeta, de Vertebrados de Ourense, o tema da queixa, que falaba el da queixa como un nome que se podía vencellar precisamente co lince, esa serra da queixa que podía estar precisamente... Tamén yo ineu, ese artigo tamén yo lín, Alberto, sí. Bueno, pois non sei, da queixa, a verdade, non encontrei outra información, nada máis que puxo Alberto en su blog, pero facilmente sí, Eu ahora mismo non me acordo dun nombre que lle daban na zona de Cerdido, pero teño publicado no blog, pero non se me va a cabeza, que mo deu Toñito Barqueiro, que lle dixo unha señora, que enseñou as fotos, e dixo, ese é o fulano, o tal, e deu, ese é o tal, que había aquí. Pero non ten que ver co gato Cerván, o gato Cerván, ni nada deso, non? A ver, o Loberno e o gato Cerván é o mismo. Digo, os nomes que poderanse derivar tamén desa idea de Cerval, de que cruzara... Está no blog e no artigo que teño eu, creo, sobre o Loberno, a paisaxe do Loberno, creo que se chama, na Capelada de Furado do Loberno, está ali o nome, porque me deu a cita a Toñito, está ali posto. Pois, sobre o Loberno, é o que son os datos que ele nos deu. Ele tuvo un Loberno tamén disecado na súa celda, porque o levaron. E tuvo unha uña tamén de Loberno, porque a súa celda era un carnoedo, era un alfunil de obxectos maravillosos, era un sobrado das maravillas, unha especie de gabinete de maravillas daqueles que foron os xarmolos dos museos de historia natural. El tiña un pequeno museo de historia natural na súa celda. Tiña unha colección de conchas, unha colección de minerales, dos flamencos disecados, tuvo un ave do paraíso, tiña un Loberno disecado e tiña 6 petos diferentes, tamén pequeniños dos picidais, pero tiña o que é máis asombroso e máis extraordinario, unha águia barbada, un quebraosos, un quebrantahuesos, que o encontraran nos Montes de Toledo. Cuidado ca cita. Apareceu nos Montes de Toledo e ninguén conocía nada del. Tuvo disecado na súa celda. Non imaginei aquela celda con aquel bicho ali arriba que debía ser realmente impresionante. Pois ele tiña, aparte de que tiña platina en polvo, é dicir, platino, que viña de América, e dá o dato que o rei, o platino, obligaba a tiralo aos ríos nos primeiros anos, porque non se daba valor e non quería que se misturara co ouro, que ten un peso específico moi perdido, para que non alterara as pezas de ouro. É dicir, que estaba obligado a tiralo ao río. Das primeiras referencias, por exemplo, da platina, en España e todo isto, fala da obsidiana, tamén ten un artículo pequeniño sobre as dendrites de Mondoñedo, que xa falamos no congreso que serían esas dendrites. Eu creo que esas dendrites son arborescencias sobre pizarra, arborescencias de fieitos, de felgos fosilizados. Eu vin algunhas da zona de aí, son moi bonitas, e eu creo que se debe referir a iso. Hai quen opina que son arborescencias bituminosas feitas sobre algunhas, vin a fotos que dicían sobre unha roca blanca caliza, e argumentei que ese tipo de roca na zona de Mondoñedo non existe.
e dificilmente podían ser esas. Bueno, hai Na miña opinión. calcares en Mondoñedo, en canto ao Cobo do Rei Cintolo, que está en Mondoñedo, Bueno, basicamente se compón dunha auténtica dun filón que vai estendéndose no territorio dirección sueste-noroeste, que está illado do resto, aparte que é unha auténtica rareza xeolóxica. E a geológica. Cobo do Rei Sí. Cintolo, Bueno. xente, pola natureza calcaria xusto desa zona. Bueno, pois entonces desdígome en Abendoiso, entonces existe a posibilidade de que esas dendrites de aspecto bituminoso, de arborescencia, así que se fan, que sean dese. A verdade, cando o escoitei, a persona que o dixo non me sabía decir se a sabía ou non na zona de Mondoñedo, pero xa sai, entonces hai tamén a posibilidade de que se haiba, e xa o deixamos así. Pois mira, en canto ao fenicóptero, vamos a ver un páxaro ahora, Vamos a falar de paxaros agora. Sí, vamos a un páxaro, o fenicóptero. Ele ten unha monografía que está inédita, moi bonita, moi interesante. Eu tiña transcrita, desde logo é para comentala e para editala. El chámase del fenicóptero o páxaro flamenco e conjetura si será la verdadera ave fénix. Este de conjetura si será la verdadera ave fénix xa nos pon na pista do seu pensamento racionalista e materialista. El recibe dous flamencos que os manda o Marqués de Medina Sidonia na súa celda e todo o mundo se asombra da fermosura daqueles páxaros, pensándose que eran páxaros que viñan lóxicamente das Américas ou das Filipinas. Pero Sarmiento dilles que non, que son de Doña Ana, e que son perfectamente españoles. E fai un estudio sobre o flamenco do que non sabía nada, coa idea que saca el, xa digo, racionalista e materialista, de mostrar como os mitos e os contos antigos teñen un fundamento natural, científico, que se pode chegar a el por especulación e por razonamiento. E colle o mito do ave fénix, o conto do ave fénix, primeiro para dicir que non é clásico, que non é griego, que non é romano, senón que é egipcio, e que os sacerdotes egiptos, contanllo a Plinio, que é o que o conta e o que o estende. E, en esencia, sabémolo todo, e o páxaro renace das súas cenizas, morre e volve a revivir. Sarmiento especula e aporta datos suficientes para creer que ten moitas posibilidades de ser verdad, de que o que pasaba era o seguinte: no solsticio, no brao, os flamencos, como páxaros migrantes que eran, son, pero menos, aparecían no Nilo, aparecían nas costas de Egipto. Chegaba o seu tempo e desaparecían todos. Volvía a pasar un ano e volvían a aparecer. Aparecían e desaparecían. Como era posible que aqueles páxaros de color de lume, aí está fenicóptero, alas de lume, como era posible que aqueles apareceran e desapareceran? Entonces, eu conto de que aparecen e desaparecen porque morren e dos seus propios morren polo seu lume, ponse en incandescencia, morren, pero despois do seu propio volven a renacer. Sarmiento di que a fundamento dese mito está na migración das aves. Non só conta iso, claro que é unha explicación científica a un mito, é unha explicación racionalista e materialista a unha idea mítica. Iso coloca a Sarmiento nun pensamento modernísimo. Xa non só, como falamos antes, de fora partidario da medicina natural e non da química hallada, que tamén o coloca, e da de proximidade, na modernidade. E na defensa da mel frente ao azúcar, que tamén a ten. Quer dizer que o artículo que ten da defensa da mel frente ao azúcar publicaba o Integral hai 40 anos, cando empezou. Pero non, este Sarmiento ese razonamento que fai sobre o páxaro fenicóptero é extraordinario, eruditísimo, e como sempre nos seus escritos esbarando dun tema a outro. Esbarando dun tema a outro, di: e yo en Pontevedra me encontré el fénix de las fresas, e el fénix de las fresas son as fresas de Pontevedra,
Entonces é aí donde describe como se encontra él no libro, no texto sobre o fenicóptero, o paixo flamenco. É onde me encontro eu a súa descripción de como se atopa el as fresas en Pontevedra. En un párrafo largo, que é o máis largo que ten, donde me di que estaban ali sin cuidado alguno, las trajo un tal fresier de América, bla, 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 bla. Las llevé en la corte, no sabía nada, y ojalá, y si no, las llevaré, y si no plantan, las traje a Madrid para pagar los desvelos que Madrid me dio. Y si no plantan a la primera, si no pegan a la primera, que peguen a la segunda y si no a la tercera. Pero van a lavar a lista que peguen. Ten os seus desvelos. Ves aí como a obra de Sarmiento tela que andas buscando sempre, metes que meter no seu océano de obras e dices, oi, mira que apareceu aquí. Porque el empeza falando da Coca-Cola e acaba na bomba atómica, pero sempre ao redor está falando dos conflitos internacionales. Empeza a entender, sabes? É capaz de facer iso. Entón, ele empeza dos fenicópteros, leva aos páxaros, leva a Persia, leva non sei onde, vai de un lado, e non, e el fénix de las fresas podían ser las fresas de Pontevedra. E o páxaro flamenco moi interesante porque el fala tamén das Azores, que hai unhas islas dos flamencos, e non sei que, e di, sí, pero non son dos flamencos estes. En fin, e fala tamén dos flamencos de Cuba, que sabe que os hai, en América. Sabe que, por exemplo, é onde dice el, que os viaxeiros portugueses que doblaban o Cabo de Buena Esperanza vían os flamencos abaixo na época contraria, no inverno deles. Nosotros no Bravo dicen, entonces estes páxaros o que fan é salen daqui da zona templada, van ao Ecuador, descansan ali, crían ali, e baixan outra vez ao sur e volven. El saca esa deducción. El. Porque el xa era... E, cuidado, hai un dato moi interesante que o dá, que di, falando de páxaros que se van e veñen, di, las grullas pasan e non paran en España. No 18, e principio das 17, as grullas non paraban en España. Porque todavía, penso eu, había que saber hasta que punto o dato tamén é exacto, pero di que as grullas non paran en España e pareceme que fallara, raro que fallara. Porque todavía estábamos vivindo a pequena glaciación do século XVII. Eu creo que todavía, de feito, nos seus escritos moitas veces faz referencia a nevaradas tremendas. E todavía é posible que se estuviera vivindo a pequena glaciación. A pequena idade do xeo. Eso es. E baixaran hasta Marruecos e non pasaran por aquí. El di que as grullas pasan e non paran en España. Curioso. É un dato, quer dizer, é un dato destes dos moitos que pode aportar Sarmiento. E Sarmiento, por exemplo, aporta datos extraordinarios en canto ao estudio dos atunes, porque... Sí, que sería o último apuntamento, sí, digamos, para completar, sí, todo o elenco, sí, de elementos do título. Moitos máis que quedan, porque podíamos estar unha semana, pero ben chega. Sí. Pero ben chega. Pois mira, dos atunes, ele fai un estudio da decadencia das almadrabas, que lle encarga o duque do Medina Sidonia, non? E ele dille, bueno, tamén, isto de que o dueño das almadrabas me encargue a min que che estudie os atunes, saberás ti o asunto, eu non sei nada. Isto é como cando as galiñas lle enseñan a volar ás águilas. É unha figura retórica de moito cuidado. Pero bueno, el di, ponse a estudiar o tema de decadencia dos atunes. O secretario que levaba as cuentas de Medina Sidonia nas almadrabas dalle unhas estadísticas que son as estadísticas admirables, porque desde 1500, digamos, mediados de 1500 hasta mediados de 1700, 200 e pico de anos, fai unha estadística de número de atuns capturados nas almadrabas. É un dato científico extraordinario. E se pescábanse do orden no século XVI, do orden de 100.000 atunes anuais. Ou máis. Hai quen duda, incluso das cifras. Hai tamén estudios sobre as almadrabas que eu teño recollidos, onde nin siquiera saben que Sarmiento estudiou as almadrabas. Outros que o saben mal, pero esta estadística, que por certo
está comentada, está estudiada. E, bueno, claro, as cifras son tan extraordinarias que diste, pero isto pode ser verdade, bueno, non sei se é verdade ou non, ou son exactamente as caligrafías da época recollidas. Eles saberían contar, vamos, 13.000. E despois de estudiar todo as emigracións de atún, por onde pasan, há diferentes atunes que diga, aquí polo norte non hai atunes, hai outros atuncillos, o bonito do norte e tal, e ve todo. Coméntase as migracións de atuns que van de Sobar ao Mar Negro, que van e veñen, que son páxaros errantes, todo el mar é su patria. Bueno, fala dos atuns de chega a un veredicto. Mira, don Marqués de Medina Sidonia, sus almadrabas le decaen e se pescan, e cada año se pesca menos, porque pescan ustedes mucho. Por sobrepesca. Sobrepesca. O diagnóstico é sobrepesca. Non hai que ser tan ambiciosos, non hai que apurar tanto o mar e hai que deixar vivir. Eso é certo. Sí, teño o texto aquí onde ele defende a piscicultura e o reducir a pesca e os métodos de pesca, que dirían tamén disminuir porque con métodos inicuos envenenan el mar para cazarlos facilmente. Non, contra os... Sí, ten un texto absolutamente modernísimo de defensa da Pero onde aprendeu Sarmiento de todo este mundo mariñeiro sendo unha persoa tan tirada ao monte, entre comillas? Pero era de Pontevedra, bueno, claro, porque daquela Pontevedra tiña porto, aparte antes de que se cegara, bueno, que os bancos dólares de pasar a Marín. Claro. Hombre, daquela en Pontevedra vendían os percebes na ponte. Na ponta da barca. Que o conta que gustaban os percebes, vendían na ponte. Que os ali, e as sardiñas e todo. E conta el como se transportaban os bocóis de viño amarrados hasta os barcos grandes pola ría de Pontevedra. Claro que tiña a Mourela, que era o barrio mariñeiro. E tiña o cerco de sardiñas, que gracias a él o cerco de sardiñas de Pontevedra volvese poñer a andar. E seu irmão Francisco Javier consigue o chope de sargento maior ou de encargado da comandancia marina, vamos a decir en lenguaje de hoxe, de toda a costa galega, vai ser seu irmão. E seu irmão, por influencia de Sarmiento e coas ideas de Sarmiento, vai ser, é un honor para Pontevedra, e menos sobre todo o mundo, vai publicar a primeira lei de vedas e de protección da pesca. É de Francisco Javier, irmão de Sarmiento, por influencia de Sarmiento. E esa lei de vedas vai a copiar por toda España adiante, vai a seguir como modelo. E vai ser Francisco Javier García, porque ele é García, o apellido García, que os primeiros que sacan unha lei de vedas e de protección da pesca. Gracias á influencia de Sarmiento, que xa avisa tamén de que se están apurando demasiadas ostras e que está acabando as ostras. Interesante, que interesante isto, veis? Moi interesante. E el xa di... Claro, pero mírate que visión teño tan moderna, claro. Vexo Pontevedra como unha cidade que non ten ese ambiente pesqueiro como ten Vigo e demais co ese porto tan activo, claro, porque Pontevedra a vexo no fondo da ría, ahora mesmo como a illada do mundo mariñeiro, que sen embargo xa se empeza a respirar en Marín e xa non chegou nada en Bueu, e xa non chegou outros portos, pero claro, é que Pontevedra cambiou ao longo dos séculos, e que foi esta parte de porto potente que tivo efectivamente de que se cegara polos bancos de area do Lérez, que había bancos de area, comenta yo él, se trasladou e basculou cara a Marín, todo. Efectivamente, claro, que ten razón, que interesante, que bueno. Sí, era a pesca, o cerco de sardiñas era, e conta el o que se vendía na plaza, as centolas, os nocos, o que é dizer o boi, o noco, que dicimos nosotros, e todo, conta ali. Conta moitísimos datos de que se vendían, o dos tranchos, que había tranchos a millós, que dicían que era un peixe pequeniño, que eu creo que é unha especie de agulla ou algo disto, ou o peón, o que chamamos nosotros aquí o peón, o trancho que entraba a millós. Contaba que había época que chegaban os tranchos e chamaba a millós, de tal modo que era a época tamén que chegaban os estudiantes a Pontevedra, aos colexios, e os estudiantes chamabanlles tranchos por mal nombre, porque chegaban na mesma época que é o peixe que chamaban trancho. Es máis que tamén digo outra cousa, se alguén algún día, eu estou facendo unha recopilación, vai recopila todos estes datos de costumbres
de etnografías, de tradicións que aparecen salteadas na obra de Sarmiento, se se recompilan algún día, vai aparecer o etnógrafo máis interesante da historia de Galicia. Como pode aparecer o humorista máis interesante, o máis gracioso da historia de Galicia, se algún día poñemos todos os seus chascarrillos, chistes e guasas e ironías, a veces non moi cristianas, en orden e portes un efecto de outros. Eu só vou contar un, se me permitides, e acabamos aquí, non? Pídoche que contes un chascarillo así para rematar, e agradezo. Bueno, que o das como vai coa lingua, co amor polo galego e pola defensa que sempre dixo el do galego, é que os curas teñan que saber falar galego para entenderse, porque viñan de fora de Portas, viñan de Castilla e non entendían nada. En certa ocasión, unha velliña foi chegouse dun do cura e dixo, señor cura, eu antes era domingo e fixen como meu home as trebelladiñas, eu non sei, iso é pecado. E o cura dixo, no, señora, no, usted haga las trebelladas esas con su marido cuando quiera. Trebellar es muy bueno, Dios ve muy bueno que trabaje. El trabajo lo hizo Dios para eso, señora. Trabajen, dedíquese a las trebelladiñas todo el día. Pois aí era o que dice Sarmiento. Este home estaba aconsellando que traballara e outro estaba falando de trebellar, que non é exactamente o mesmo, señor cura. Iso é. Os trebelliños sexuais do... Sí, é aquel outro que estaba aquela muller en connivencia con un escribano cando estaban facendo o amor, ela dicíalle escribano, fájame o fillo cas pernas largas, fájame cas pernas largas que eu quero paticelán. Así é un xenio figura Martín Sarmiento en moitos aspectos, con esta tamén orgullo de Galicia. Eu, desde logo, non tiña máis que agradecerche esta extraordinaria exposición que acabas de facer sobre unha parte da obra de Martín Sarmiento. De verdade, nome de Hábitat, graciñas de novo por participar, pero quería tamén aquí abrir unha quenda agora de preguntas dos intervinentes. Non sei se temos por aí algunha palabra. Se hai, maravilloso. Dime que non temos ningunha cuestión de momento por parte do público. Eu, así de todo o que ti falaches, quédame unha dúbida, porque claro, falamos de fauna, falamos de vertebrados. Sarmiento e os invertebrados, sobre todo as pragas, que? Sí. Mira, houbo algo, ata que punto? No, a bichería e os insectos astrópodos descorazonábano, porque eran tantos e tan variados e tan parecidos que non había maneira de entrar a diferenciarlos. E xa se dicía, dicía él, quiero ver yo a los de los sistemas, a los de los clasificadores que se dedican a este tema, a ver que fan, sabes, como que descorazonaban, non tocan nada sobre insectos nin sobre plagas, sí sobre crustáceos marinos. Sobre crustáceos marinos, sí, interesa máis, e sobre ostras bastante. Incluso de ostras dá a receta, porque tamén buscar os detalles de gastronomía é realmente moi importante e aparecería unha colección de interesantes detalles. Dá a receta de como se conservaban o escabeche de ostras de Pontevedra, que según ele era o mellor, claro. Estaría bonito. Hasta aí podíamos chegar. Que dá a receta. Pero sobre artrópodos e insectos e plagas apenas se conta nada. A veces si dá algunhas recetas contra algunhas furúnculos provocados por insectos ou cousas destas, pero non é un tema onde ele toque nada. Non anoxa, non me extrañaría nada, porque ele era moi medroso. Era un cucarandanas, era moi medroso, porque fixeron medroñento de cativiño. Era da burguesía, da burguesía media da cidade de Pontevedra, non era noble, pero, se era un albañín mellorado que levaba o nome de arquitecto, e pois colleu o chope de correo maior, e, había que vivir como un burgués de urbanita, claro, que fundamentalmente o que era. E non deixaban
raquear, como decía él por escrito. Nunca me dejaron raquear como outros niños. Que eu quería andar, claro, nunca. Sempre foi daquela zona do centro de Pontevedra, da vila, e a cousa Mourela nunca deixaron ir. Da casa ao colexio estudiar con jesuitas, dos jesuitas para a casa, sabes, a misa, tudo isto e tal. Sempre con as máis... O tema... Tuve esa educación. Acabas de pronunciar a palabra, para mí a palabra máxica, claro, xesuitas. O sea, os avanzados, sí. Os ilustrados, os innovadores, sí. Condicionou, evidentemente, eso a vida de Sarmiento, evidentemente. A ver, sí, Él foi beneditino. Él foi beneditino, sí, pero digamos que se tivo a unha formación xesuita, iso tivo que ser porque sí. Se nota, non? Sí, foi cos xesuitas, el cos xesuitas, pero solo hasta os 15 anos que depois foi cos beneditinos. Con quen fichou para ir para Madrid foi cos beneditinos. Pero os xesuitas influíron moito en negativo. No asunto de que tiñan métodos didácticos crueles e violentos. Eso es, Zapatilla, y tal, aquí muy militarizados, y a él ahí no en absoluto. Y es más, en negativo, contra esos métodos de enseñanza, despois vai ser o gran pedagogo, porque de pedagogía é unha máquina. Antes que Rousseau, antes que todos, vai ser o gran unha máquina. Sí, unha máquina. Unha máquina. Sí. En pedagogía é unha máquina. Sí, a pedagogía é unha máquina. A enseñanza activa, a enseñanza que non enseñen aos pequenos o que hai que enseñar primeiro, palabras e palabras, e en galego. Aos pequenos en galego, toda a gramática castellana que entra en Galicia, en mi opinión, debería ser quemada instantáneamente. Dille a seu irmán Carta. Un libro de eso, por favor, para os que nos gusta temas de pedagogía, por favor, un libro, Calel, por favor. Nos tengan todo, isto como se chama... Hai sobre a pedagogía de Sarmiento é publicado, pero foi un verdadeiro Dios santo, era da enseñanza en positivo, no castigo, extraordinario, aí avanzadísimo. Estou dicindo un maestro de escuela que cando reconoceu a Sarmiento, reconoceu a un maestro que nunca conocera, sabes, este era a didáctica de Sarmiento activa, salidas didácticas ao entorno, aprendendo os nomes. Era a pedagogía un crack. A enseñanza significativa, nada memorística. Dios odiaba a enseñanza memorística. Dicía que era a enseñanza significativa, aprende. Se decía aquel estudiante que iba todo el día por el claustro preparando exámenes de medicina diciendo una venda es, una venda es, una venda es, una venda es. Que é unha venda es? Unha venda, coño, sabe o calquera. Digo que é unha venda que se pon, non repites a fórmula. Ou un verdadeiro, no. En pedagogía modernísimo. Él decía, por exemplo, da enseñanza en galego, da gramática en galego, decía que desalmada necedad es poner a los niños a aprender una lengua ignota, o latín, a través de una lengua desconocida, o castellano. Que desalmada necedad es poner a los niños a aprender una lengua ignota a través de una lengua desconocida. Decían, pon a través do galego, home, que o teña moito máis fácil. Se sabes o galego, xa chega moito máis fácil ao latín. O que pasa é que a xente por aquel entonces todavía non sabía que o galego viña do latín. Parece que non sei onde podía vir, pero que non viña de nada, que non había. El descubre toda a literatura galega antigua que hai en jurisprudencia, nos códices de poesía non, pero en todas nos becerros de Celanova, nos becerros de Samos, ve que hai textos escritos en galego do 11, do 12, do 13, do 14, do 15. Veos, e di aquí o galego deixa de escribirse, dio el, taxativamente, cando Galicia se enche de escribanos e xueces castellanos e curas castellanos. Curas, aborrecía os curas que viñan aquí a coller os cartos das aldeas e irse a poñer un mayorazgo en Castilla. Ricos e salían todos. Denunciaron iso en todas partes. Por iso non podían ver. Él era lento problemático. Bueno, non se cortaba nada en falar de frailes cretinos e monjas bobas. No, así directamente. No, o anticlérico. No, directamente chamaba iso así. Non podían ver. É que como un talento, un genio. É que non podía convivir con aquilo.
De feito, pois acabouse retirando. El sabía que non podía publicar tampouco e dicir a verdade do que pensaba, porque non podía, simplemente, punto, se acabou. El tamén en unha carta a seu irmão, cando se firman as paces, dille, bueno, supongo que estaréis en Pontevedra por Galicia, moi contentos de que se hayan firmado as paces, porque esa guerra se ha hecho contra Galicia e non tanto por os ingleses cuanto por os españoles. Porque, claro, todas as guerras dos Borbós, todas as guerras tamén dos últimos Austrias, pero dos Borbós, fundamentalmente a guerra de sucesión e todas as outras, son contra Inglaterra, e claro está, a zona de conflito e de fronteira da guerra é a costa cantábrica galega. E Valladolid non sinten a guerra. A Soria nunca lles vai chegar esa guerra. Esa guerra vai se estampar contra Pontevedra, vai se estampar contra Cedeira, vai se estampar contra toda a costa cantábrica, que somos a línea de fronteira, a línea de guerra. A maneira que non conta, mira, o de Rande. Sí. Onde foi o de Rande? Onde foi o de Rande? Onde foi a invasión de Pontevedra? Se che conto a queima que fixeron os ingleses en Cedeira en 1746. 40 e pico de barcos queimaron aquí. Está pues, todavía por estudiar a influencia de pérdida económica que supón a Galicia ou ser territorio de fronteira de combate contra a Inglaterra durante 100 e pico ou máis anos de continuos conflitos contra os ingleses. A costa do norte está toda chea de vigías de Ribeira, vigías de todas partes, os fachos non é porque lles dera por vamos mirar o mar a ver que hai. É porque estaban os ingleses enfrente. Os ingleses estaban enfrente e baixaban todos os anos, chegando a primavera. Pero iso está por estudiar a pérdida económica que sufrimos. Está por estudiar a importancia que tuvo iso. Pero que a tú, fijo, seguro, eu vexo en todas partes onde vou, vexo como a roubar un cariño, como roubaron a Ortigueira, como roubaron os pasantes, como roubaron Cedeira un ano con outro, os gastos, como as inquietudes, en todas partes. Ferrol, Pontevedra foi, bueno, Pontevedra deronlle ben. A Pontevedra deronlle ben varias veces. Aí en Pontevedra había ganancia. Había cosas que ganar. Que interesante tamén esta parte da historia. Ultrapasa, xa digo, o marco que nos lle podemos a Sarmiento. Sí, bueno, por certo, temos dos preguntas online. Atendémolas, vale? Sí, hombre. Vale. Encantado. Primeira pregunta, avante. De Manu Cernadas, boas noites. Existen textos centrados na conservación / protección da natureza? Imagino que referiéndose a Sarmiento. Algúns textos cortos, non un tema específico, non un texto específico, pero aquí e allá, se o va sacando, sí se poden encontrar e facer un pequeno documento de conservación da natureza, porque, por exemplo, ele é o primeiro que fala de que hai que facer cetáreas ou viveiros de ostras para o sea que para reproducir o cultivo, porque xa ve que se acaban. É o que dixen antes. Efectivamente, toda a normativa de pesca de vedas de pesca de seu irmão ten que ver moito con Sarmiento. E hai textos, eu teño un publicado no libro que está na historia dos atunes que o di perfectamente, que é non sei, non vou topar ahora igual. Non vou topar. Bueno, pois sei que é o que defende a conservación dos mares, que non se pesque tanto, que non se usen métodos inicuos. Si hai, pero teria que buscarse e facerse, sabes, un extracto, ir extraendo, na imensa obra. Iso sí, porque iso vai non dicir moitas veces. Iso digo continuamente. Na defensa dos recursos, porque ele, por exemplo, tiña unha visión moi particular. As fragas e as selvas e todo iso dabanlle medo, non lle gustaba nada. Como dicía que había que poñelas a producir. En ese sentido non era nada ecologista, porque dicía que había que poñelas a producir porque eran unha cova de bandoleros, que todos os bandoleros iban a refugiar aos bosques. Entón dicía que había que poñelos a... Pero ao mesmo tempo, dicía que había que estar replantando continuamente as árboles que se desgastaran. Claro, era un fillo do seu tempo. Por unha parte vivía no século XVIII e a necesidade
que había era mover o comercio e a riqueza, porque España é un país pobrísimo e Galicia ultra pobre. Máis todavía. Bueno, non Galicia, pero moita parte do povo galego non vivía, e cada vez durante o século XVIII iba vivindo peor. Se puido ver ben un tempo, pois cada vez polo que se ve iba vivindo peor. Na costa, sobre todo. A matrícula do mar tamén lle fixo moito daño a Galicia. E el estaba en contra da matrícula do mar, lógicamente. Porque decía que non se a xente que era mariñeira estaba obligada a ir aos marinos de guerra, Dios santo, acabábase a costa galega. Efectivamente, Galicia perdeu moito coa matrícula do mar. Iso xa denunciou no Cornide tamén, denunciando máis Ilustrados e Sarmiento, claro. Primeiro porque era o máis vello. Sí. Pero de textos un específico non hai. Un específico de conservación non ten. Pero podías encontrar... Hai mencións puntuais, pero sobre todo o que ti comentabas tanto Xamito como o seu irmán por tema das vedas de pesca, sí que é moi interesante e moi relevante o que di tamén. Moito. Sí, no, iso sin dúbida. Eu, mira, estou facendo... pasa que tiño algo parado, pero espero seguir, ter suerte e poder seguir. Facendo un estudio sobre unha explicación histórica do espolio absoluto das grandes ostreiras galegas. Galicia tuvo as millores ostreiras de Europa, do mundo, e desapareceron e están espoliadas. E no caso das ostreiras desde Camariñas hasta Ribadeo, directamente roubadas por franceses, por os de Arcachón. Directamente. Teño os nombres foi no siglo XVIII, denuncia ou no os detalles recollose en Mariano Paz Graells. Tamén, aparte de entomólogo, tamén... Sí. Paz Graells, Paz Graells ten un estudio que lle encargou o Estado moi interesante fundamentalmente, sobre o estado das ostreiras na costa cantábrica. Moi interesante. E porque xa cando encarga que hacia 1860 ou 70, quero recordar, pero bueno, non sei, por aí, xa o Estado é consciente de que está habendo un espolio moi grande, ou un pouco máis tarde, que xa están desaparecendo, que non hai maneira, como se poden recuperar. No caso das Rías Baixas, evidentemente que é polo que xa Sarmiento denuncia, que é o que está denunciado, no caso das ostras, por sobreexplotación. Que debía haber unha riqueza extraordinaria. Os fondos, en vez de area, debían ter ostra. Por lo que se fala, en vez de area, debía ser fondos de ostra, toda acumulada rochosos de ostra. E desde a xente... Pasa agora, pero polo contrario, porque hai puntos da zona da ría de Betanzos, sobre todo tamén da ría da Coruña, polo ostra rizada, ostra de Magallanes, que invasora, e que en algunhas calas, a mí apuntábame unha cala cerca de Perves, cerca do camping de Lago, que está absolutamente estragado o fondo por causa desta ostra rizada. Pero con unha especie invasora que foi introduída a posteriori da Ostrea edulis, da nativa. Claro. Cando se acabou a Ostrea edulis, hai intentos de poñer a ostra rizada, pero a ostra rizada está xa por toda a costa, a Cedeira igual, o Barqueiro igual. Pero claro, efectivamente foi sementada, está se comercializando parte dela, pois xa a Ostrea edulis a veces é moi difícil atopala no mercado, atopase esta rizada de pequeno tamaño, porque se chega a ser enorme. Polo que vin eu, algunhas vinas eu enormes. Pero bueno, estou facendo... Ostea gigas ou Magellania gigas? Sí, non sei. Aquí, desde logo... Gigas, o sea, esta ostra do Pacífico chega a ter tamaños grandes. Bueno, había outra pregunta, dicíamos. Sí, unha última e xa rematamos, que entrou a través de Instagram, neste caso, que é de Bacatola, que ao cal agradecemos a súa pregunta. Supongo que el tema de los hongos tampouco le interesou mucho, ¿no? Por la época que vivió. Non lle interesou moito. Además, sabía que había moitos venenosos
e non vía claro cales podían ser venenosos ou non venenosos e recomendaban que non se comeran. Algúnas de consumo non toca. Además, xa non era moi partidario polo sitio onde medran, que as zonas putrefactas, xa non era moi partidario de... Tiene unha especie de magia simpática, o que salen sitios putrefactos ten algo de putrefacción e da venenosa. No, os fongos tampouco interesan, non ten nada escrito sobre fongos. Aí sí que nada. Eu non coñezo nada. Micófago como a Sociedade Galega. A Sociedade Galega Claro, micófoba, perdón. sí. O pan de Sí. raposo, pan de bruxa, fuera, todo. Eu toda a miña vida Interesante. fun así, hasta que fui xa maior, vello, me adaptei. Pero bueno, toda a vida, no. Tardei moito en ter capacidade para hincar os dentes. As caricolas ainda nas teño xa. Pues mira. As caricolas non. Os escargots non E a van. xebra ou algas, Ahora estáse popularizando o wakame e todo isto que xa se atopa máis Sí. no mercado, unha empresa galega que está traballando moi ben. Imagino que terá pouco a pouco, realmente. O sea que cuestión de paciencia. Pode ser. Non, eu Bueno. non... En fin. Bueno, eu estou encantado. Se hai máis preguntas, seguimos respondendo. Sobre fungos non, verdad? No, creo que non hai ninguna máis. A ver, Manu, non sei se hai algunha máis así de última hora. Se non hai ninguna máis, pois podemos, se queres, dar por finalizada a palestra, salvo que teñas algún comentario que facer sobre, igual a mellor algunha planta que tiña por aí Sarmiento, así de último de colofón. Bueno, mira, vou dicir, xe podes contar que da afición de Sarmiento polas plantas, un día por Noia atopou unha planta que non sabía o que era, 2 exemplares de plantas en 2 fincas diferentes en Noia, en 1750 e pico. Iso pos datos de fenoloxía. E aquelas 2 plantas que non sabía o que eran bangué. E xa para dicirlo rapidamente, o bangué é o cannabis, é dicir, é a marihuana, e era marihuana con efectos psicotrópicos. E tamén, verdad, que cando a él lle prohibiron ter plantas nas macetas das ventanas, andando o tempo despois volveu a plantalas, non lle fixo caso o alcalde, e di el que lle saleu unha planta de bangué nunha maceta que non sabe de onde chegou, que lle naceu por maio, que empezou a brotar por maio, e que a deixou medrar hasta que a cortou en outubro. Cando todos sabemos que xa os cogollos están en forma. Uns días despois, exactamente o 18 de outubro do ano 1768, escribe o último artículo botánico da súa vida, e sendo o último artículo botánico tamén está ben que sea caravilla de peche desta charleta, pois chámase sobre o vegetable bangué. Quer dicir, se fóramos agora a dicilo en lenguaxe comprensible inmediatamente, sobre a marihuana. E no correo literario de Europa, pois hai unha referencia a todos os textos que están nos manuscritos de Medina Sidonia de Sarmiento, e no deste referido ao bangué, o amanuense que copiou escribe exactamente isto que vos vou a ler, e aquí sí, acabamos, que di así. Dice el autor, vio la primera vez esta planta en Galicia en el año de 1754, que es especie de cáñamo y que tiene virtud afrodisíaca, con cuya ocasión pone varias recetas de esta y otras plantas de igual virtud que usan las mujeres en el Oriente para contentar su lujuria, la cual nunca dice suficit. Como especie, el autor al fin de este papel. Eso é o que está no encabezado sobre o artículo do bangué. Quer dizer que
Sarmiento, o último artículo de su vida dedicouse a facer recetas afrodisíacas. Increíble, impresionante, impresionante. Vaya broche espectacular, moi interesante, de verdade. Moi interesante e penso que un colofón extraordinario desta palestra. De verdade, mira, non teño máis que darche as grazas, de verdade, desde a miña persoa e tamén do Grupo Naturalista Hábitat, de descubrirnos a moitos a dimensión de Sarmiento. E nada, moitos éxitos con novo libro. Unha microdimensión. Venga, gracias a todos. Non sei se tes unha última palabra ou algunha cousa máis así para despedir. Darvos unha aperta a todos, os meus millores desexos, e que mañá celebredes o Día do Naturalismo Galego, indo ver plantas, disfrutando, defendendo, pensando en Altri, e no que nos verá en todas as maneiras. E tamén, se podedes ler ou botarlle un vistazo ao blog ao Noroeste do Noroeste, que mañá vai a celebrar o Día do Naturalismo Galego coa aquiescencia da Comisión de Ornitonimia da Real Academia Galega, publicando a lista completa dos nomes de aves e páxaros da que ti, Damián, fuches un autor sobranceiro. Eu estou moi agradecidos á Comisión por me soportar. Gracias. Pues sí. Emociona a mención que faz. Desde logo, bueno, foi un traballo que espero que sexa proveitoso. Como é proveitoso o teu blog, efectivamente, teño que subliñalo, ao noroeste do noroeste, en blogspot.com. Unha delicia de blog e de contidos. Desde logo, bueno, unha recomendación que facemos así para pechar. Mañán, Día do Naturalismo Galego, natalicio de Sarmiento, a celebralo. A lista de aves e páxaros. Aí, comenzamos a discutila. Ahora que a discuta o público, porque nosotros lo vamos a ir discutindo 4 anos, ahora que a discuta o público. Veña unha aperta. Moi ben. Grazas, unha aperta. Chao. Beixiños. Chao, chao. Chao.